O aumento dos prezos das rodas dos vehículos nótase na comarca. Moitos talleres optan por mercar noutros países, mentres a DST dedica unha campaña especial a vixiar os pneumáticos. A DST puxo en funcionamento unha campaña especial dedicada á vixilancia e control en carreteira das condicións de seguridade de vehículos, sobre todo no referido á revisión de freos, luces e pneumáticos. Na comarca, os talleres non notaron un aumento de condutores que precisan un cambio de rodas debido en parte a que na actualidade a poboación non espera ata última hora para trocar este compoñente tendo en conta o prezo da multa. A xente ben, que xa che dixo, miran todos os días as rodas, non fai falta este 2 días nada máis que é de campaña. A xente ora cando están gastadas cambia, non é como antes que aproveitaban moito. Agora non, porque agora son 200 euros cada roda. De multa a xente teñe medo, normal que teña medo. O que sí se nota é a subida de prezos nas rodas, porque non se están a producir tanto como en anos atrás. Pois mínimo 10 euros. Nunha roda antes que tiña un presionato de 20 euros, ora vale 30. Unha roda china. As chinas subiron moito. E as de marca tamén. Ora, unha cousa é que sube o gasóleo e que sube a luz, pero outra cousa é os fabricantes que se aproveitan agora. Os fabricantes agora aproveitanse. Non sube unha roda de marca a 20 euros nin 30 euros, polo gasóleo nin pola luz. O que pasa é que aproveitanse. E Antes da pandemia tamén había unha superproducción mundial de rodas, había moitas rodas nos almaséns, chamaban as fábricas, mira, 5.000 rodas desta medida e 30 euros, e vai onde comprou en Holanda, en Bélgica, compraba 5.000 rodas, pero agora non hai esa superproducción. Neumáticos Seco ten o almacén cheo, pero ten que optar por mercar estes materiales de outros países, como Alemanha. Claro que se nota, nós estamos tirando de outras cousas, que estou indo buscando rodas a Alemania e vamos tirando de outras cousas e safámonos. Nós aquí safámonos. Aquí hai material bastante para todos os bolsillos. Nós non temos problema. Nós non temos problema de almacén, pero a cousa está complicada. A campaña de vixilancia da DST tiña por obxectivo dar a coñecer o factor de risco que supón ter un coche antigo. Segundo explican, actualmente hai 24 millóns de turismos en circulación que nos últimos 10 anos sufriron un envellecemento. Neste eido está demostrado que a antigüedade do vehículo pode presentar un risco nun accidente de tráfico.